todos y a todos, en nombre de la Asociación de Vecinos de Teix, queremos agradecervos que acudirades a esta manifestación que acabamos de finalizar o estamos a finalizar. Ten moita importancia que, a pesar da situación sanitaria que estamos a vivir, a padecer desde hai un ano, hoxe conseguiramos xuntar a este número importante de veciños e de veciñas que estamos fartos de anuncios e de promesas en relación coa autoestrada AP9, principalmente coa supresión da peaxe. É incomprensible e injustificável que a altura de 2021 e cando nos orzamentos do Estado deste ano xa hai unha partida que recolle a supresión deste tramo, aínda a día de hoxe, a finais de marzo, aínda sigamos pagando por pasar por este tramo. E aínda máis grave, sin ter unha data real, porque non hai ningunha data nestes momentos que nos indique cando van a desaparecer as cabinas da peaxe de Rande. Polo tanto, importantísimo a mobilización de hoxe e necesaria. Houve moitas persoas que ao longo destes días intentaron desmobilizar esta mobilización argumentando que xa estaba conseguido. E, por desgraza, non hai nada conseguido. Aínda temos que estar hoxe aquí para reivindicar unha data para a eliminación do tramo da peaxe Vigo-Redondela, porque non hai nada, non hai nada, o que hai únicamente mentiras e enganos. A pasada semana, o alcalde de Vigo, cando convocamos neste mesmo lugar, anunciábamos públicamente a convocatoria desta movilización, acusaba, neste caso, a Asociación Veciñal de Teix, de que chegábamos tarde. Non chegamos tarde, señor Caballero, non chegamos tarde. Estamos onde temos que estar, na movilización, na reivindicación, para conseguir dunha vez a desaparición da peaxe no tramo Vigo-Redondela. Quen minte, quen engana, quen manipula é Abel Caballero unha vez máis, os veciños de Teix e os veciños de Vigo. Xa estamos cansos e fartos das súas mentiras. Cales son as súas xestións realizadas ata de agora en relación á autoestrada AP9? Ningunha. E non é só a eliminación da peaxe. Hoxe aquí móvennos máis cousas. A conversión en tramo urbano. Cando estamos a falar de convertir a autoestrada en tramo urbano, estamos a falar de que haxe accesos, de integrar esta vía que dividiu Teix, que divide Teix e Chapela no viario urbano, con accesos en Padín e tamén en Buenos Aires, que permita descongestionar de tráfico os nosos barrios e as nosas parroquias, como vías como Sanjurjo Badía ou a travesía de Vigo en Teix, que teñen un nivel de tráfico elevadísimo e que é insoportable. Unido a isto tamén está increíblemente que teñamos que estar a reivindicar a instalación dunhas pantallas contra o ruido. E aquí en Buenos Aires podemos comprobar que hai casas, vivendas que están a escasísimos metros da autoestrada e que levan padecendo desde hai máis de 40 anos o barullo, o tráfico da autoestrada, se que ningún goberno até agora tomara ninguna medida. E non menor é tamén a mellora dos pasos elevados da Xorxa da Trapa que nos últimos meses provocaron a convocatoria de movilizacións. Uns pasos elevados que se construíron no seu momento para intentar que non dividiran o barrio de Teix. Eses pasos están sen mantemento, son inseguros. E agora o Ministerio de Transportes, a pos de 40 anos, nos ven a decir que son pasarelas peonís e, polo tanto, queren incomunicar as zonas da Xorxa da Trapa en Teix. Non estamos dispostos, obviamente, a aceptar que se nos siga maltratando, marxinando. Non é comprensible a falta de xestións por parte do Concello de Vigo e a falta de resposta por parte do Ministerio de Transporte. Seguramente vamos a ter que movilizarnos máis veces ata conseguir a eliminación da peaxe e todas estas reivindicacións que acabo de expor que afectan a Teix, a Chapela, ¿sí?, ou afectan a Trasmañón. Quero agradecer aos veciños de Chapela que acudíxedes, como acudides sempre, a multitud de manifestacións que xa fixemos, tristemente pola mesma causa. Temos que seguir facendo como fixemos primeiro cos veciños do Morrazo, xunto con eles conseguimos eliminar unha parte da peaxe a que vén do Morrazo, pero a peaxe de Rande ainda non a conseguimos. Esta mesma semana tuvemos unha xuntanza ca alcaldesa de Redondela, que así mesmo tuvera dous días antes unha xuntanza con o segundo do Ministerio de Transportes,
e quedamos alucinados de que non haxa nin proxectos construtivos nin ningún tipo de data, pero nin siquiera, non só para a eliminación da peaxe, tampouco para a reforma dos estragos que fixeron coa ampliación da autoestrada en Chapela. Aínda non hai absolutamente nada. Para máis inri, nos din que as alegacións que fixemos ao proxecto que presentaba Transportes, que pedíamos unha mellora, unha amenización da Avenida de Redondela, eso queren facer en outro proxecto posterior, pero nin siquiera o arranxo dunha autoestrada que foi inaugurada fai 3 anos, nin siquiera eses destrozos teñen data para o proceso construtivo. O mellor rematamos o ano e aínda non tenemos nin arreglados os viais. Isto é increíble como nos trata o Ministerio de Transporte. Por iso é tan importante seguir facendo movilizacións. As movilizacións é o único que pode facer cambiar o pensamento dos políticos. Agora xa conseguimos que todos digan que estas obras son necesarias e este peaxe totalmente injusto. Que fai solo 2 ou 3 anos había algúns que nin siquiera eso aceptaban. Agora os aceptan todos, tanto en Galicia como en Madrid, pero nos deixan aquí abandonados. Meten no orzamento do Estado 55 millóns de euros para darlle audasa e ainda así, ainda non conseguiron eliminar nin siquiera peaxe nin a rebaixa dos outros peaxes da autoestrada. Isto é absolutamente indignante. Necesitamos movilización, movilización e máis movilización hasta que consigamos que realmente cumplan co que temos dereito, porque non é outra cousa, é o que temos dereito. Agradecemos moitísimo a vosa participación e sigamos loitando hasta que isto consigamos que se elimine esa peaxe, que é absolutamente injusta. Gracias a todos.